Galicia votou en contra da proposta de transición ecolóxica de prohibir a pesca da anguía. A Conselleira do Mar considera que era arbitraria e non tiña fundamento técnico nin científico. A Conselleira do Mar, Marta Villaverde, defendeu onte o traballo impulsado desde Galicia, en colaboración con Asturias, Cantabria, Murcia, Valencia e Baleares para recitar a declaración da anguía como especie protexida. Proposta lanzada polo Ministerio de Transición Ecolóxica e que tampouco apoiaron Andalucía, Cataluña, País Vasco, Navarra, Rioxa, Extremadura, Aragón, Castela e León, Madrid e Castela-A Mancha. Ante a solidez das alegacións expostas por Galicia, ningunha outra comunidade autónoma, aparte desas 5 que votaron en contra, secundou a proposta do Ministerio, do Miteco, e este decidiu retirar esta proposta, esta iniciativa presentada o día 30 de xaneiro, e decidiu non elevala ao Comité Estatal e decidiu crear a proposta das comunidades autónomas un grupo de traballo para ter en conta todos os datos expostos nas alegacións realizadas por o representante da nosa comunidade autónoma e, como vos digo, secundada por as outras 5. A responsable do Departamento de Mar asegurou que as alegacións presentadas defenderonas durante as últimas xornadas. Son unha iniciativa baseada en datos científicos rigurosos, unha iniciativa que non ten en conta o impacto socioeconómico, tampouco ten en conta toda a normativa pesqueira que regula esta pesquería, unha pesquería que se realiza de forma sostible e de forma totalmente responsable polo noso sector. E, ademais, sería unha medida estéril, unha medida que simplemente levaría a prohibición da pesca en España, en Galicia, e en outros territorios limítrofes, como pode ser Francia ou Portugal, poderían seguir pescándoa e comercializándoa. Polo tanto, unha vez máis, Galicia frea un novo intento do Goberno Central de prohibir a pesca de anguía e seguiremos defendendo, seguiremos traballando no marco dese grupo de traballo cando nos convoque o Mitenco, aportando toda a información precisa para defender os intereses do noso sector marítimo pesqueiro. Villaverde recordou que Galicia é unha das zonas de referencia da pesca da anguía en España. A xestión repártese principalmente en 3 zonas: Vigo, con 56 embarcacións registradas, Arousa, con 27 e Coruña Ferrol, con 13. As capturas de 2025 alcanzaron os 37.371 kilos na comunidade, cun volume de negocio próximo aos 800.000 euros.